Imaginan visitar en Catamarán os canóns do Sil con concerto a bordo? Pois vayan facendo axenda, porque a finais de Xullo esta viaxe chamarase Festival Internacional de Zasete Graus Ribeira Sacra. Para Irradia é un reto moi difícil e é un reto que asumimos con, con, con un equipo que está traballando moi duro, porque realmente eh, facer un festival na Ribeira Sacra exixe estar a altura do que estamos vendo aquí, que é bueno, un marco incomparable e un espacio e un territorio realmente que é único non só en Galicia, sino creo que a nivel internacional. A música, o viño, a gastronomía e o patrimonio serán neste enclave de luxos eixos principais desta nova iniciativa sen precedentes que poñen en marcha Irradia e Deputación. A cita foi presentada no embarcadoro de Doade de un dos escenarios deste evento que nace cun obxectivo común, impulsar o turismo na zona damos valor, damos valor engadido, facemos provincia e facemos, sobre todo, damos valor a ese turismo que creemos que é un arma fundamental para o desenvolvimento socioeconómico dos povos, en este caso da provincia de Lugo. Pero a este barco tamén se suben os concellos de Sober e Monforte, escenarios principais deste evento que será os días 28, 29 e 30 de xullo. Unha cita con dúas caras, Polo día, os participantes poderán desfrutar da zona de Sober con múltiples actividades, visitas guiadas, catas do viño de calidade que se dá nesta terra e concertos en varias adegas e emblemas da zona como o mirador de Santiorxo. Simplemente des desexar que o festival teña continuidade porque, sin dúbida ninguna, é unha aposta moi mm, importante unha aposta moi importante musical e unha aposta moi importante neste caso por este territorio. De cara a noite, a festa trasladarase a Monforte para desfrutar do ambiente da cidade do Cabe. Todo aquel que se chega a esta zona do interior de Lugo durante a última fin de semana do mes de xullo descubrirá unha paraxe única, visitas guiadas, roteiros e diversas propostas gastronómicas a raíz deste evento. O parador Monfortino converterase nun escenario de auténtico luxo para recibir na noite as estrelas nacionais e internacionais do cartel musical. O Concello habilitará espazos gratuitos de acampada. Contamos xa con tres grandes propostas musicais, como Iván Ferreiro, digamos, un dos músicos nacionais ora mismo con máis con, con unha trayectoria máis amplia e con, e, con, e con unha solidez e con un número de seguidores eh, maior. Contamos con unha banda internacional da talla de The Magic Numbers, unha banda eh, que vende desde Inglaterra, que é a primeira vez que visita Galicia, e que é o único concerto que farán en España. Pero a oferta musical do festival tocará diversos estilos pensada para aqueles que coñecen os encantos da zona e aqueles que aínda non se deixaron atrapar por ela. Tamén un proxeto un pouco que busca xenar un impacto de economía local, de economía sostible, que busca non só... Solo traer o público de fora, senón que o público de aquí eh que está aquí durante o ano, pois pues, poida ter iniciativas que poida participar e que poida sentirse integrado, digamos, en en este proxecto. Un proxecto integrador e único que nesta primeira singladura, de seguro, non deixará indiferente este verán a Ribeira Sacra.